aquí neste acto que vamos a inaugurar, non? Eu como asesora xurídica do CIN do Concello de Ares e a miña compañeira Patricia Soane, que é a traballadora social tamén do Concello, non? E por iso, bueno, queremos darvos a benvida, non, a estas 18ª xornadas sobre prevención de violencia de xénero, que este ano pois leva o título de Contornas de coidados e espazos de risco, violencia de xénero na práctica profesional. E, bueno, pois nos reúne un ano máis neste compromiso non firme contra a loita, non, contra a loita sobre a violencia de xénero e a sensibilización non sobre este tema, non. Quería, en primeiro lugar, excusar que non poden estar presentes, e así está previsto no programa para inaugurar as xornadas, o alcalde, Julio Iglesias Redondo, e a concelleira non da área de Servicios Sociais, dona María Victoria Montenegro Paz, e, bueno, pois non poden estar presentes e eles, pois, moi sentidamente, pero tamén queren agradecer non a presencia e agradecerlles a eles tamén o firme compromiso non do Concello e da área de Servicios Sociais para a realización destas xornadas que, como xa dixen, vai polo ano 18, non? Bueno, temos unha xornada, como poden ver no programa, que tanto é de mañá e de tarde, e para poder levalas a cabo, bueno, pois nos acompañan unha serie de relatoras e de relatores que nos van aquí, bueno, pois plasmar o que son as súas perspectivas e os seus coñecementos técnicos e profesionais e as súas experiencias respecto de determinados temas non que aparecen marcado no programa. Queríamos, bueno, resaltar non que con todas estas actuacións pois continuamos nesa sensibilización deste tema tan importante que é a loita contra a violencia de xénero, non? E dende a área de Benestar e Igualdade e, por suposto, dende o CIN do Concello de Ares, pois queremos seguir loitando, non? Para que nestos espazos pois podamos aprender, traballar e, polo tanto, acompañar tamén as víctimas, que é moi importante, non só nun día como hoxe, sino ao longo de todo o ano. Bueno, sin máis, vamos a comezar. Fixemos un poquinho de cambio, claro, no programa, e vamos a comezar xa sin máis coas intervencións. E a primeira intervención nos acompaña a dona Iria Vázquez Silva, que nos vai dar a conferencia O traballo de coidados, unha diagnose no contexto galego. E xa nos acompaña, xa sube. E, bueno, Iria xa nos acompañou noutras xornadas e a verdade é un placer contar con ela e por eso lle agradecemos novamente non a súa colaboración. E Iria é doutora en Socioloxía, mestrada en Estudos de Xénero pola Universidade Autónoma de Barcelona e pola Universidade de Vigo. Especialista en Estudos de Xénero, en investigadora e actualmente profesora de Socioloxía na Universidade de Vigo e publicou recentemente Cómplices a violencia machista institucional na editorial Galaxia. Polo tanto, sin máis, Iria, pois eso, agradecer novamente a tua presencia e nada, xa che damos paso para que comeces cando te queiras. Moi ben, bueno, pois moitas grazas, especialmente ao Concello de Ares polo convite, porque para min é un placer estar, bueno, pois nunha xornada non que leva tantos anos e que ten, bueno, pois un traballo detrás moi importante. A min tócame un pouco encadrar os traballos de coidados no contexto galego, porque logo sí que se vai a ir como moito máis a cuestións máis específicas, por dicilo así, a sectores pois dentro dos coidados, pois tanto as traballadoras de servicio de axuda no fogar ou, bueno, diferentes traballos de coidados. Entón, eu o que pretendo facer é, bueno, como unha especie de mapeo, unha visión como máis global de algúns dos debates da chamada socioloxía dos coidados, vale? Do que levamos anos un pouco investigando, analizando e facer como un marco xeral de a que lles chamamos coidados, vale? E como distinguir os coidados, por exemplo, dentro da casa, fora da casa, vale? E algúns dos riscos xa analizados, cun pouquiño de datos, o sea, como un pouco o meu obxectivo facer así unha panorámica para que o resto da xornada non vai a cousas moitísimo máis específicas. Entón, aí está. A primeira pregunta, non, pode ser que coidar, o certo é que xa é moi complexo definir que é coidar, non? Porque ten unha parte material,
está claro, non? De cociñar, limpar, a persoa, atendela, pero ten tamén unha parte emocional, vale? De feito, en inglés, por exemplo, se distingue care for, que sería como coidar materialmente a alguén, non? Estar con esa persoa, e care about, que significa estar pendente desa persoa, vale? Distinguen, nos non temos en galego esa diferenciación así tan clara coa mesma palabra, pero penso que é interesante, vale? Porque nos coidados nos vamos a topar sempre esta disyuntiva, vale? Entre ocuparse de alguén e estar pendente, vale? Que tamén significa un traballo de coidados. Entón, os coidados en xeral, vale, se estructuran desde os fogares, quero dicir, desde as casas é o lugar onde se comeza a pensar como vamos a distribuir os coidados, vale, que necesidades temos e a onde vamos a acudir, por dicilo así, vale. Entón, logo hai como 3 espacios, quero dicir, nos podemos un pouco buscar, vale, a contratar a alguén, porque nos fai falta un apoio, contratar a unha persoa de apoio, isto sería, pois, acudir ao mercado, por dicirlo de alguma maneira, vale? Outra das vías que temos sería o sector público, é dicir, acudir, pois, a todos os coidados ou a lei de dependencia, a todo o que deriva do sector público, e, por último, temos o traballo que se fan no remunerado desde as casas, vale? Moitas veces estas 3 cuestións, contratar a alguén, usar o ámbito público e o coidado non remunerado desde as casas, se fai a vez. Quero dicir, se utilizan moitas veces as 3 vías, vale? Isto simplemente para que teñamos claro que dentro dun fogar moitas veces se vai acudir a moitas vías para solventar, vale, unha situación pois se hai persoas maiores dependentes, se hai crianzas, se hai unha persoa enferma, quero dicir, as persoas ademais pasamos ao longo da nosa vida, vale, por momentos de dependencia. Non é unha cousa, quero dicir, a dependencia non é algo fixo no tempo, sino que vamos pasando, vale, por momentos de enfermidade, autonomía, entón, bueno, en que contexto estamos agora mismo? En que contexto estamos agora mesmo en Galicia? Bueno, por unha parte, poderíamos dicir, en Galicia, en España, no sur de Europa, se fala da chamada crisis dos coidados. Vale, levamos como anos falando da crisis dos coidados. Por que se fala da crisis dos coidados? Bueno, pois porque por unha banda temos unha poboación envellecida, sí, pero por outra banda as vías que eu antes estiven comentando que temos para solventar todo o traballo de coidados, pois, bueno, non están funcionando de todo ben, vale? E estamos ante o que se chama crisis dos coidados en moitísimas sociedades do sur de Europa, vale? A esta crisis, vale, tamén se vai a unir a crisis do coronavirus. Quero dicir que tamén no noso contexto temos que falar do impacto da COVID, vale, que parece que foi fai moito tempo, pero aínda hoxe, vale, temos bueno, pois algunhas consecuencias, vale, desa crisis. Entón, estamos nun momento agora mismo que teríamos que decir, vale, por unha banda, os coidados, como vamos a ver, están moi feminizados e mal remunerados, vale? E, ademais, a chamada cuarta pata do estado de benestar, é dicir, todo o que ten que ver cos servicios sociais, atención ás persoas, no sur de Europa sigue menos desenvolvido, vale? Isto sería, por unha banda, a crisis dos coidados, e, por outra banda, tamén tivemos un momento coa pandemia na que se fixo explícito que hai traballos esenciais, vale? O esquecimos moi rápido, pero a pandemia puxo sobre a mesa que hai traballos esenciais. E un deles é o coidado a persoas, co cual deberíamos cambiar un pouco a nosa ollada para entender que este tema debería ser un tema central en toda a xenda política. Porque se nos lembramos do que pasou aí, está claro que este é un traballo esencial para que continúe, vale, a vida das persoas, é o que sostén a vida das persoas. Entón, este sería un pouco o contexto que temos agora mesmo.
Os datos sobre o sector de coidados, pois dicirvos, vale, que está totalmente feminizado, quero dicir, os coidados remunerados, por dicirlo así, vale, as empregadas de fogar, as traballadoras do servicio de axuda no fogar, as coidadoras da lei de dependencia, bueno, pois ronda sempre o 95% son mulleres, vale? Logo vamos a ver como datos por ocupacións, vale? Simplemente para que vexades con exemplos o feminizado que está. Ademais, nalgún destes sectores tamén temos, vale, a presencia de mulleres migrantes, que tamén vamos a comentar un pouquiño a súa situación. A Organización Internacional do Traballo, que tampouco é especialmente, quero dicir, a Organización Internacional do Traballo que o que fai é como un análisis do ámbito laboral a nivel internacional, o que sinala é que no sector de coidados existe moita informalidade, baixos soldos e un perigo real de sufrir abusos. Vale? Agora vamos a ver que certas especificidades, como por exemplo estar no domicilio, traballar nos domicilios, crean unha situación de posibles riscos aos que deberíamos facer moitísimo traballo de prevención, vale? E de atención. Pero a OIT xa sinala isto, vale? Xa sinala que o sector dos coidados é un sector altamente feminizado e cunha precariedade laboral moi importante. E máis, as economistas que teñen analizado moi a fondo tamén o sector dos coidados, o que sinalan é que estea feminizado e que as súas condicións laborais sexan precarias non é casualidade, vai unido. Vale? Quero dicir, é porque o fan mulleres polo que as súas condicións laborais son tan precarias. Vale? Porque non é pola... O sea, o traballo é claro que é esencial, é claro que é necesario para o sostenmento da vida, pero, que pasa? O mercado sigue vendo, non? E a sociedade, por unha banda, sigue vendo unha certa idea de que iso é como unha prolongación do traballo que as mulleres facían no fogar. E como iso está totalmente minusvalorado, vale? Tamén se valora menos todo ese traballo de coidados que se fai no mercado, é dicir, cando te contratan, cando se fai pagado, vale? O traballo de coidados pagado. Entón, estas dúas cuestións son claves, non? Para entender todo o que logo vamos a comentar en cada sector. É un sector totalmente feminizado e, ademais, cunhas condicións laborais moi precarizadas. E isto vai unido, vai intrínsecamente unido. Vale. Entón, xa avanzando un pouco. As empregadas de fogar. As empregadas de fogar en Galicia, vale, este último dato que temos, as altas na Seguridade Social en Galicia, en outubro, pois vedes que hai un 21.500 persoas, vale, de alta, e 20.893 son mulleres. Vale? Este último dato de empregadas de altas na Seguridade Social, de empregadas do fogar, vale? No mes de outubro en Galicia. Quero dicir, son datos que non nos chaman a atención. Evidentemente, é un ámbito totalmente feminizado. Ademais, cunha importante, este sí, no emprego de fogar, cun importante tamén peso de mulleres inmigrantes. Moitas veces é casi o único sector onde poden atopar emprego. Entón, que nos estamos atopando? Mulleres, por exemplo, con unhas cualificacións, vale, con formación, pero que o único nicho laboral ao que teñen acceso é o ámbito do emprego do fogar. Un ámbito que logo vou a comentar para que non nos quede, o sea, logo de darvos os datos vou a falar tamén de estrategias de resistencia nestes sectores, porque se non parece, non? Se non saímos de aquí un pouco... Entón, vou a falar tamén de estrategias de resistencia. No emprego de fogar, como sabedes, ata fai 2 anos, as empregadas de fogar non tiñan dereito ao desemprego. Vale? Este é un exemplo moi claro dunha discriminación por razón de sexo. Isto é porque eran mulleres e tivo que ir este caso ao Tribunal de Xusticia da Unión Europea para que recoñeceran isto e para que as mulleres comezaran a poder ter dereito ao desemprego. Vale. Entón, é certo que, ademais,
hai un importante sector sumergido, tanto no emprego do fogar como nas coidadoras, o sabemos, vale? Porque moitas familias tampouco teñen axudas, vale? A mí non me gusta tanto poñer o peso nas familias, sino en pensar tamén que o ámbito público é o que ten que ter unha axenda de coidados moitísimo máis clara, vale? E facer realmente toda unha política que teña en conta esas tres vías que estábamos falando. Unha pata moito máis forte no ámbito público, un desenvolvemento moito máis forte dos servicios sociais, unhas axudas tamén para a contratación, e logo, evidentemente, dentro do fogar, un reparto máis igualitario dos coidados dentro da casa. O sea, esas tres patas que sinalei ao principio é o que hai que reforzar moitísimo máis no contexto galego, no contexto español, vale? As mulleres migrantes, ademais, hai que dicir que moitas delas deixan a súa familia no seu país de orixe. É dicir, que hai que ter en conta que moitas delas están traballando aquí nos coidados e as súas fillas ou as súas nais maiores pois están en Ecuador, en Bolivia, en Colombia, e son outras mulleres deses países, ¿no? Pois mulleres máis pobres, mulleres tamén migrantes deses propios países que están coidando as persoas dependentes que quedan en Ecuador, en Bolivia, en Colombia, en Senegal, e iso que se ten chamado as cadeas globais de coidados. É dicir, é como unha cadea, vale? Na que sí, hai mulleres que chegan aquí para coidar, porque aquí hai o que se chama un vacío de coidados, fan falta, non? Esa man de obra para os coidados, pero esa man de obra son persoas que deixan tamén as persoas dependentes nos seus países de orixe e que a súa vez ali hai outras mulleres con situacións aínda máis precarias que van a estar coidando. Pois iso que se ten chamado as cadeas globais de coidado, porque un xeito non de como se vai trasvasando a desigualdade de país en país, vale? E que realmente, aquí estamos falando do contexto galego, pero que saibamos que isto é unha cuestión global. Os problemas que vamos a comentar hoxe aquí son problemas tamén globais, non? Que se atopan o sector de coidados a nivel global. Por eso a Organización Internacional do Traballo, entre outras cousas, pois tiña o convenio 189 para as empregadas de fogar, tiña unha certa legislación, porque a nivel global se sabe que o traballo dos coidados é o traballo onde existe un gran abuso, unha gran economía sumergida, isto sabemos a nivel global, vale? Pero, bueno, no caso das mulleres migrantes, sí que me gustaba sinalar isto, porque a veces non o temos como tan presente, vale? É a chamada cadea global de coidados, por se acaso queredes tamén como indagar despois ou falar. Vou a deixar cousas para o debate tamén, vale? Porque me gustaría tamén escoitarvos, entón vou a deixar tempo para o debate. Logo, sobre as traballadoras de axuda no fogar, pois dicirvos que en Galicia son 12.300 traballadoras, vale? Bueno, a súa situación, como sabedes, sigue sendo complicada, vale? Eu vou a recoller algunhas das cuestións que estes últimos anos, non só a raíz do asesinato de Teresa, vale, en Porriño, sino que xa levaban anos traballando coa reivindicación e sinalando non a situación que tiñan no ámbito laboral, é simplemente dicirvos que, bueno, por unha banda, non hai en xeral, hai unha intermediación das empresas, que moitas veces a situación delas é moi complexa pola itinerancia entre diferentes fogares, vale? Entre diferentes casas, o que supón tamén para os seus tempos ir cambiando de casas e moitas veces, esta é unha reivindicación moi forte non que se fai desde este sector, non saber o que te vas a topar cando vas por primeira vez a un domicilio, vale? Non saber a problemática que ten ou a enfermidade que ten ou, vale, esta é unha das cuestións clave polo risco, vale, que pode acontecer de non saber a situación da persoa coa que te vas a topar, vale. É verdade que houve un Real Decreto en 2024 polo cual, bueno, había que botar un ollo á situación de riscos laborais nos domicilios. Que acontece?
que pola agora non se está cumprindo, vale? Vamos, nos traballos de investigación que estamos facendo, coa plataforma SAF e con entrevistas que estamos realizando, e que aínda, vale, igual logo podemos debatilo, non? Pero que aínda non moitas veces temos protocolos, pero que se non se cumplen non nos están servindo para moito, vale? Necesitamos nese sentido un traballo moito máis a fondo, se vai a falar hoxe ao longo do día, un traballo moito máis a fondo de riscos laborais, non? De tomarnos en serio os riscos laborais. Entón, nese sentido, pois os informes, vale, que se realizan das traballadoras do fogar, pois sinalan altas taxas de violencia física, violencia psicolóxica dentro dos fogares, de acoso sexual, de violencia sexual, e isto tanto por parte das persoas usuarias como de familiares, vale, que viven nese domicilio. E isto, a verdade que, claro, o caso pois tan dramático, non, de Teresa en Porriño, fixo emerxer unha cuestión que levaban anos sinalando, vale, as propias traballadoras, incluso a través de manifestacións, a través de folgas, sinalando que necesitaban, vale, unha diagnose e que necesitaban un traballo de prevención de riscos, que necesitaban, ademais, coñecer a situación da persoa a que iban a ir, o domicilio, as características, a enfermidade que ten a persoa a que van a ir a traballar, porque moitas veces, por exemplo, se hai calquera trastorno psiquiátrico, ti tes que saber para poder, vale, realizar o traballo. Entón, esta é unha das cuestións clave. É certo que logo, bueno, como se pode organizar esa prevención de riscos dentro dun fogar, pero realmente pódese facer, vale? É unha cuestión técnica que se pode facer. Está claro que este é un dos focos, vale, os protocolos que ás veces algunhas empresas teñen para bueno, facer un pouco de prevención de riscos, de novo que nos estamos atopando e que non sempre se cumplen, vale? Entón, eu cos protocolos son moi, quero dicir, se ti tes un protocolo só para cumprir a legislación, non nos está servindo, nós necesitamos protocolos que realmente se leven a cabo e que, por exemplo, se unha traballadora está queixándose dunha situación de violencia, ten que pararse ese servizo, non pode continuar o servizo. Para facer un análisis, primeiro tens que paralo para indagalo e logo xa se verá que se fai, non? Pero hai que primeiro, ante unha situación de posible acoso, paralo, vale? Porque senón estamos outra vez facendo un montón de, bueno, pois, de violencias non encadenadas. Vou seguir dando datos de informes, vale, de traballadoras de axuda no fogar en Galicia. Unha de cada 4 traballadoras está medicada por estrés. O informe do SAF de 2021, bueno, pois relata ansiedade, angustia, sentir que as tratan como criadas, estrés, frustración, esgotamento, desgaste emocional. Polo que dicíamos, o traballo de coidados ten un componente físico, material, de atender a persoa, pero tamén ten un componente emocional moi forte, vale? E todo isto unido xunto a esa falla de prevención de riscos, vale? E a ese estrés tamén por seguir todos os fogares en tempos moitas veces moi xustos, vale? Sobre todo no ámbito rural, onde as casas, vale, hai que desplazarse, están situadas, nos fixemos tamén investigacións nas zonas do Courel, de Ancares, bueno, onde as casas, por exemplo, están moi dispersas e os tempos son realmente moi complexos de seguir, vale? Porque o mellor nun cuadrante pois é moi fácil, pero logo no coche ir a todas esas casas cos tempos e tamén un índice, vale, aumenta tamén o estrés dunha maneira importante. Despois de todas as reivindicacións que le van facendo, o certo é que siguen co mesmo convenio, vale, de 2011, é dicir, unha das loitas que tiñan e unha das nas nosas investigacións, unha das reivindicacións que tiñan sobre a mesa durante todos estes anos en Galicia tiña que ver con que se actualizara o seu convenio. E a pesar, o sea, isto é moi importante, eu douvos a noraboa por elixir esta temática para as xornadas, porque eu creo que se necesita estar na xenda política para que haxa cambios. Tes que estar na xenda política, se ten que falar moito disto para conseguir cambios.
porque senón non se entende como, vale, cunha situación como esta, despois dunha pandemia, despois de dicir que eran traballadoras esenciais, siguen cun convenio de 2011. Logo hai outras reivindicacións que teñen que ver con, bueno, que se recoñezan enfermedades profesionais, hai outras reivindicacións que tamén teñen que ver con co índice de coeficiente reductor para a xubilación, vale? Estas son algunhas das, bueno, por darvos tamén un pouco, este unha das ocupacións onde hai máis reivindicacións, por qué? Porque levan moitos anos, vale, no contexto galego e español, facendo moito, bueno, pois moito traballo, e é triste dicilo, pero claro, moitas delas non se quedaron sorprendidas cando houve o asesinato en Porriño, vale? Estamos aquí no 25N, pero hai que dicir que moitas das traballadoras do SAF non se quedaron sorprendidas, ao contrario. Entón, iso é que algo estamos facendo mal. Ben, tamén quería falar do sector de coidados na lei de dependencia. Sabedes que na lei de dependencia hai os coidados chamados familiares, vale? Que son pois, moi empregados no contexto galego. De novo, pois, bueno, aí tedes os datos, hai unha porcentaxe moi elevada que son mulleres, vale? É dicir, un 65% de quen colle eses coidados familiares, neste caso da lei de dependencia, son mulleres. Hai unha cousa, claro, unha cousa que me esquecín dicir. Tanto as empregadas do fogar como as do SAF logo chegan a casa e moitas veces teñen que seguir co traballo de coidados dentro da casa. Isto se me esqueceu dicir, pero bueno, estamos falando das esas patas que eu sinalaba ao principio. Claro, as mulleres que traballan no sector dos coidados moitas veces chegan a casa e continúan facendo todo o traballo de coidados dentro do fogar. Vale. En este caso, das coidadoras da lei de dependencia, bueno, pois o estudo que fixemos, dicirvos que, bueno, concluímos un pouco que os esquemas están conxelados no tempo. Titulamos así a investigación como un esquema conxelado no tempo porque as coidadoras familiares da lei de dependencia en Galicia o 45% eran as fillas, as coidadoras principais, as fillas, non? Despois viñan os cónxuxes, as cónxuxes, non? As parellas, e despois as noras. É dicir, é un esquema filla, cónxuxe e nora. Un esquema un pouco conxelado no tempo, así o titulamos, vale, na investigación, porque nos parecía que, claro, quen dentro da familia asume ser a coidadora principal, pois, bueno, non é unha cuestión casual, vale? Ten que ver con a túa posición dentro da familia e tamén cal é o teu emprego fora. Si ti tes un emprego máis precario, a xornada parcial ou mellor esti un pouco a seleccionada para ser a coidadora principal, o xénero, ser muller, evidentemente, pois te dá máis papeletas, vamos a dicilo así, polo sistema no que vivimos. E, bueno, e o feito de ter fillos ou non ter fillos tamén tiña un papel importante, pero, bueno, un pouco que ese rol de filla coidadora, vale, sigue como moi presente nun momento no que necesitamos que os cuidados sexan moito máis repartidos. Vale, estamos nun contexto onde, bueno, eu xa falo aquí en primeira persoa, non? Que meu pai ten unha enfermidade de Alzheimer, por exemplo, un contexto no que os coidados a persoas con demencia son moi intensos, intensivos en tempo, intensivos a nivel emocional e onde necesitas unha rede de coidados. Xa temos que comezar a pensar en redes de coidados. Non o podemos asumir ni unha persoa nin dúas, necesitamos o público, necesitamos contratar xente e necesitamos que as familias funcionen dun xeito máis repartido. Necesitamos unha rede de coidados, senón é inasumible, senón en algún momento nos vamos a colapsar. Por eso se está falando desa crisis de coidados, vale? Porque estamos colapsando a ese nivel. E como non quería quedarme como na parte así dramática da historia, non? Vos dicía que tamén quería falar de estrategias de resistencia, vale? Porque no sector dos coidados hai estrategias de resistencia, hai loita, hai consecución de dereitos, entón non quería darvos como esta parte máis así, esta panorámica
sin falar da outra parte, vale? Sin falar desta estrategia de traballo que levan facendo pois décadas e que está dando froitos e que creo que tamén merece estar aquí e unha ten que ver con a resistencia colectiva, vale? A través de ONGs, a través de asociacións, a través de toda a capacidade de axencia, non? De facer cousas para conseguir dereitos. Estiveron as empregadas de fogar, por exemplo, estiveron en loita moitos anos para loitar por o dereito ao desemprego, por exemplo. Estiveron o SAF, a plataforma SAF Galiza, tamén estivo traballando moitísimo, para que actualización do convenio, para, demandas sobre riscos laborais, sobre todo a organización a través de internet, de foros, de Facebook, de redes sociais, porque claro, como te organizas cando cada traballadora traballa nun fogar e non te coñeces? É complexo a organización aí, non? Entón, como a través de encontros, sobre todo a través de redes sociais, van tecendo unha organización e fan estas pequenas concentracións que realmente son moi valiosas, porque realmente están nunhas condicións moi complexas para reunirse e facer fronte e mostrar as súas reivindicacións. Isto xa comentei. Quería falar tamén de que, ademais destas estrategias colectivas, tamén hai estrategias individuais de resistencia. Entón, quería falar dunha traballadora de Mariana, en Vigo, que é unha muller migrante que foi a que loitou para que as empregadas de fogar tiveran dereito ao desemprego. Ela en Vigo era unha muller migrante que traballaba nunha casa como empregada de fogar e ela lle dixo á Seguridade Social que quería cotizar para o desemprego. E entón lle mandaron unha carta e dixeron: vostede non pode cotizar. E a partir desa carta, un abogado, Javier de Cominges, o que fixo foi un litixio estratégico, que se chama así porque como colles un caso estratégicamente para intentar conseguir dereitos para un colectivo. Entón, litixio estratégico. E, efectivamente, este litixio chegou ao Tribunal de Xustiza da Unión Europea e un pouco o que argumentaba o seu abogado era que era unha discriminación por razón de sexo. Que se o 95% das empregadas de fogar eran mulleres e este era a única ocupación onde non había dereito ao desemprego, esta era unha discriminación indirecta por sexo. E entón se daban todas as explicacións de moitos outros traballos que se fan dentro do fogar, que sí que teñen ese dereito ao desemprego, e se gañou o caso. E a partir de que se gañou este litixio estratégico foi cando, tamén é certo que se levaba loitando a nivel colectivo, territorio doméstico, por exemplo, en Madrid, diferentes asociacións levaban loitando tamén, pero foi unha cuestión conxunta entre unha loita colectiva e unha loita individual que conseguiron algo tan relevante como o dereito ao desemprego. Tivo que ser unha estrategia colectiva máis unha estrategia individual. E que realmente, xusto esta semana tamén se estivo debatindo para que poideran, incluso poder acollerse ao desemprego traballando de anos anteriores. A mí o que me dá un pouco de mágoa é que ter que chegar ao TJUE para poder conseguir un dereito tan básico como o dereito ao desemprego. É outra vez unha discriminación onde se nota o pouco, como sociedade, o pouco valorado que está o traballo de emprego de fogar, o traballo de coidados, ter que chegar ao Tribunal da Unión Europea para que acepten aquí ese dereito tan esencial, tan básico. É unha cousa que tamén como sociedade nos tiña un pouco, despois da pandemia, nos tiña un pouco que facer reflexionar. A sentencia de 2022, o sea que antes donte, realmente. Me parece interesante porque esta muller migrante, Mariana, non quiso sacar a súa imaxe, porque, tamén, non se quería expoñer, pero sí que cedeu algunha entrevista, e vos quería ler simplemente un parágrafo de algunha entrevista que ela deu. Ha sido un proceso duro que empezó al verme desamparada frente a una enfermedad.
Fue así. Enfermé y me di cuenta que estaba totalmente desamparada, sin ninguna garantía y ningún derecho, con la incertidumbre de qué pasaría en el futuro. Por eso tomé la decisión de acudir a los tribunales, con la esperanza de que algo cambie. Y así ha sucedido. Estoy muy satisfecha de haber tomado esta decisión y del resultado que hemos obtenido. Vale, el comunicado dela, no que, bueno, ela quixo manterse no anonimato, vale, pero gracias ao seu litixo estratégico se conseguiu un dereito para todas as traballadoras empregadas do fogar no contexto español. Quería deixar tamén así algunhas ideas quizáis para o debate, non? Que eu creo que tamén agora mismo o relevante é o que fixechedes aquí, poñer a cuestión dos coidados na axenda política. Porque é o xeito de conseguir melloras nas condicións laborais das traballadoras e melloras tamén dentro da casa. Vale, eu quero tamén que quede un pouco claro, non, nesta panorámica de hoxe, que as dúas cousas van unidas, non? Necesitamos mellores condicións laborais das mulleres que traballan nos coidados remuneradamente e necesitamos que dentro das casas exista un traballo, o sea, un reparto máis equitativo dos coidados. Vale. Quero dicir, non rachar un pouco esta idea da mística do coidado. Que bonito coidar é maravilloso, coidar é duro, vale? Quero dicir, necesitamos repartilo. Entón, non baixo, porque ás veces agora tamén estamos nun contexto que quizáis isto para o debate, se queremos o podemos recoller, no que se está falando outra vez das mulleres tradicionais, nas redes sociais, non sei se escoitachedes falar, da manosfera, dese machismo digital que está nas redes e de como volvemos un pouco, vale, como os rapaces novos e as rapazas novas lles están chegando, por exemplo, pois moitos estereotipos, vale, de novo, de mulleres pois hipertradicionais que o que queren é pois dedicarse, vale, só ao ámbito dos coidados como se iso fora unha cuestión moi bonita. A ver, é dura, vale? Quero dicir, estamos aquí claro, nun momento no que estamos un pouco no que se chama a xeración sándwich, non? Quero dicir, temos moitísimo peso por arriba, vale? Por unha sociedade envellecida, e por outra banda, bueno, pois tamén as crianzas que hai, que non son moitas, pero tamén necesitan moitos coidados. Entón, estamos no que se chama xeración sándwich, que estamos así un pouco no medio, que necesitamos desenvolver todas esas patas, vale? E que, bueno, desde unha visión de que o traballo de coidados necesita unha rede, vale, necesitamos esa rede de coidados. Entón, bueno, quizáis eu creo que é un momento importante para facer cambios legislativos, se están comezando a dar, se deu o cambio legislativo do emprego do fogar, se está facendo, bueno, con ese Real Decreto sobre o tema da prevención de riscos, pero hai moito camiño por facer. Por qué? Porque necesitamos poñer todavía máis isto na xenda política para que sexa un dos temas de debate, un dos temas de legislación, un dos temas nos que se faga cumprir os protocolos que existen, vale? E isto tamén o digo porque eu, por exemplo, traballaba nunha asociación de mulleres e eu tamén fixen moitos traballos de risco. Eu entrei en moitas casas, por exemplo, para facer acompañamentos con mulleres víctimas de violencia, bueno, non tiña ningún plus de perigosidade como os policías que viñan detrás miña, non? Como as persoas que traballamos tamén no sector social, no terceiro sector, hoxe non me metín aí por cuestión de tempo, pero tamén asumimos, non? Eu creo que hai que poñer moito foco tamén nos riscos psicosociais, que se asumen tamén desde o terceiro sector e incluso riscos físicos, non? Eu entrei en moitos domicilios nos que tampouco sabía o que me iba a topar, nos que, bueno, había un perigo, sí, moitas veces acompañada de policía, pero, bueno, eu tiña un convenio de oficinas e despachos, quero dicir, que non cubre ningún tipo de risco que se asume nese tipo de traballos. Entón, de novo, estamos ante situacións, vale,
que necesitan repensar, non? Que realmente son valiosos, que son traballos valiosos e que necesitamos repensar, que necesitan un pouco de prevención e que necesitan unha avaliación de riscos. Bueno, estas son algunhas das loitas, vale, que sobre todo nestes anos polo convenio para que mellorara o convenio das empregadas de fogar. E quería, rematar con isto para deixar tempo para o debate. Un pouco cara onde imos, fixen así como unha panorámica moi xeral, vale, para deixar tempo para as preguntas. Cara onde imos? Eu creo que temos que asumir como certas cousas. Temos que asumir que somos ecodependentes, quero dicir, para empezar, que vivimos nun contexto, non? Que somos ecodependentes dun medio e que somos interdependentes, que as persoas necesitamos unhas doutras. É imposible, vale, que sobrevivamos en soidade. O sea, é imposible, porque pasamos momentos de dependencia. Xa sexa física, psicolóxica, momentos nos que non podemos, o ser humano non pode vivir aillado. Vale? Somos unha especie interdependente. Necesitamos unhas das outras. E isto, se a pandemia non nos fixo pensar nisto, pois a mí me parece unha oportunidade moi valiosa para realmente facer unha reflexión a fondo sobre estas dúas cuestións, vale? E sobre o que consideramos esencial nunha sociedade. Por outra banda, necesitamos revalorizar, darlle valor. Que significa dar valor aos traballos de coidados? Pois que cobren máis, sí, e que teñan máis valoración social, tamén, vale? Quero dicir que valoremos máis. Isto ten unha parte económica, pero ten unha parte tamén social, de que o valoremos como sociedade, unha revalorización de todo ese traballo de coidados. Pero tamén necesitamos que dentro da casa repartamos máis equitativamente os coidados. A día de hoxe, as mulleres en España, non temos os datos para Galicia, dedicamos 2 horas ao día máis ao traballo doméstico e de coidados que os homes. Entón, necesitamos que as casas, vale, o que dicíamos antes, son como 2 caras da mesma moneda. Necesitamos que nas casas haxa un reparto igualitario, máis igualitario, polo menos, vale. Temos que poñer no centro, vale, no centro da política, o sostén das vidas. Temos que poñer no centro do debate político a cuestión de como organizamos os coidados. Como estamos organizando os cuidados ás persoas dependentes. Iso temos que poñer no centro do debate. Non pode ser o último que se fale. Ten que ser unha cuestión prioritaria dentro das políticas públicas, da xenda política. E por outra banda, pois temos que ter en conta un pouco como, vale, vamos a entender tamén todo o que está acontecendo co tema das soidades non desexadas, a nivel emocional, todo o que nos está, vale, todas as investigacións e todos os estudos que se están facendo agora, por exemplo, nos están mostrando unha fenda moi forte, vale, tanto en persoas moi novas como en persoas maiores, dunha problemática, pois moitas veces ligada a unha soidade non desexada que ten que ver con, sí, temos acceso a internet, temos acceso a moitas cousas, pero estamos, vale, nun momento, por exemplo, no que se está aumentando as cuotas de soidade non desexada a un nivel moi elevado. Vale. Entón, os coidados, non? Como falar dos coidados neste contexto é crucial, o sea, realmente estamos nun momento no que necesitamos, vale, volver a repensar como se van a traballar os cuidados deste mercado, como vamos a facer dentro dos fogares, como temos que reivindicar dentro do ámbito público unha maior fortaleza do estado de benestar, vale? Porque o estado de benestar, sí, ten 4 patas, vale? Ten a pata da educación, da sanidade e das pensións, pero ten esa cuarta pata que é todo o que ten que ver cos servicios sociais e que tamén podemos incluir a todo o traballo de coidados, e que non foi suficientemente desenvolvido no contexto español, non foi suficientemente desenvolvido no sur de Europa. Isto é unha problemática común con Italia, con Portugal, e entonces necesitamos facer esa forza, necesitamos que iso,
mude, porque senón como sociedade eu creo que vamos a unha situación non de crisis, sino de colapso de coidados. Eu creo que estamos un pouco nun momento me atrevería a dicir, de crisis civilizatoria. Suena así unha palabra como un pouco fuerte, pero bueno, un pouco de crisis civilizatoria, e non sabemos cara onde tirar, non? O sea, por unha banda estamos, pois xa vos digo, en internet hai grupos organizados de machismo digital, por outra banda temos un problema, unha crisis de coidados nas casas, na sociedade, estamos nun momento polarizado a nivel ideolóxico impresionante, e eu creo que temas urxentes sin atender, non? Entón, eu creo que sí que estamos como nun momento de crisis civilizatoria e por eso me gustou rematar, non? Con esa parte un pouco de que resistencias, que accións, que cousas se conseguiron, vale? Para non deixarnos coa idea de, bueno, isto é un desastre, sino que tamén houve moitas achegas e moitas cambios grazas a estrategias de resistencia. E pola miña banda eu o deixo aquí para que teñamos tempo para preguntas, vale, para o debate, porque a min sobre todo me interesa escoitarvos e bueno, e poder atender as vosas preguntas. Moitas grazas. Pois, moitas grazas a ti, Iria, pois, pola tua exposición, non, e aportación. E non sei se alguén, abrimos unha quenda de preguntas, se alguén quere plantexar algunha pregunta, algunhas ali, sí, por favor. Eu. Ti si a educación partindo dos pais é tamén moi importante, a educación na escola tamén, porque estamos indo para atrás en todo. Machismo está aumentando moito na xuventude, as mulleres, como acabas de decir, queren ser mulleres tradicionales despois do que luchamos tanto ca nosa edade e vir outra vez a decir que queren ser tradicionales, non entendo moito isto. Quería saber o que pensas ti desto, de educación na casa, porque as redes sociales sí que son importantes e que sí que suelen levar a fracasos na xuventude. Pero se chegan á casa e comentan isto, por que, eu me pregunto, por que os pais non lles dan unha explicación? Eso é o que pregunto eu. Por que non se implican? Porque se eu teño un fillo, me chega a casa e me comenta pois quero ser unha muller tradicional, ou o meu mozo me pide ler os WhatsApps, eu lle explicarei que eso non pode ser. Eso é o que non entendo. Quería abrir aí o debate dos pais, que é moi importante. Con referente á axuda no fogar, inaceptable, cando foi a rapaza esta, que non me acordo de Teresa, que denunciou ante o traballo. Primeiramente foi a súa empresa a decir o que pasaba, e despois a empresa non fixo nada. Eso de prevención de riscos, olvídate, non se fai en ningún sitio. Se fai nos traballos, por exemplo, eu estou traballando na Navantia, na limpeza, o de riscos laborales é tremendo o que se fai na Navantia. Pero nos cuidaos, se esta muller foi á empresa a decir, mira, que me pasa isto, non, vai traballar. Onde están a prevención de riscos aí? Esta empresa debía de estar denunciada, eu penso que non está. Non está denunciada. Penso que foi tamén a CIGA, neste caso, a denunciar o caso, e a CIGA lle dixo, mira, vai a xunta o teu representante legal, o teu representante da CIGA, da empresa, e que a CIGA tampouco fixo nada. Entón, é que nos estamos metendo. Penso eu. Aí é o debate a pregunta mía. Pois moi boas dúas preguntas, moi complexas. Eu teño
adolescentes cerca, pareceme moi difícil a tarefa dos pais e das nais. Moi complexa. Por qué? Porque, de verdade, que o peso que ten o YouTube e as redes sociais é monstruosa. Entón, ti podes, non? A min a veces cando me chegan, non? Con algunha idea, non? De, ai, pois tal cantante, pois es que pois claro, es que tivo moitas parellas e es unha non sei que, es unha non sei cuánto. E entón, eu, claro, que ti dis, non? Ti lanzas a túa mensaxe e dis, a ver, eso non é así, o que pasa que en internet se estereotipa, se xulga, non temos que xulgar as mulleres polas relacións que teñen, que tal, que cual. Ti podes dicir iso, pero as horas que pasa esa adolescente en internet é de verdade moi complexo poder palialo no tempo que ti estás con esas adolescentes. É dicir, agora mismo, as grandes tecnolóxicas, porque tamén hai que falar aquí de Facebook, de Instagram, de YouTube, deixan pasar todas esas mensaxes machistas e de ultradereita e de racismo que non as limitan para nada, e é o que moitísimas adolescentes e preadolescentes están recibindo desde que teñen 7, 8 anos ou antes. Entón, o papel dos pais e das nais, eu creo que era un papel que antes, o sea, quero dicir, que na miña xeración, sí, sí, a ver, eu tampouco xeralizaría, non, no sentido de non toda a adolescencia para nada, non toda a adolescencia é machista. De feito, nas enquisas, bueno, sempre dá un maior porcentaxe de machismo nos homes que nas mulleres, vale? As mulleres novas sempre optan moito máis pola igualdade que os homes, pero é certo que hai moitos chavales que están vendo nese machismo, incluso no racismo, na ultradereita, algo políticamente incorrecto. E están rodeados de mensaxes e de grupos de WhatsApp, de grupos de Telegram, de YouTube, que alimentan todo o rato esa idea, vale? Eses conceptos. Entón, eu creo que as grandes tecnolóxicas teñen aí un papel moi importante. Logo estamos rodeadas de noticias falsas, de bulos, que se traspasan. E logo que pasa? Que ti a través de TikTok, de Facebook, estás todo o rato recibindo, vale? Cada vez mensaxes máis polarizados. E entón, cada vez vai alimentando máis unha idea máis polarizada. E toda xirada, vale? Porque isto non é unha casualidade, toda xirada cara a esa ultradereita, cara a ese machismo. Entón, son moitas horas nas que están, vale, son moitas horas, e ti pensas que, bueno, están simplemente entretidos, eu tampouco quero denigrar, pero bueno, que hai moitos estudos agora, vale, de como moitos grupos, pois hai youtubers que se chaman youtubers da seducción, que entón te ensinan como seducir a chicas, e entras no seu YouTube e é, bueno, en fin, horripilante, vale? Hai grupos de machismo digital que de repente van a atacar a unha... Nos na universidade nos atacaron a páxina web desde Foro Coches. Se organizaron para atacarnos unha páxina web, o sea, están empezando a organizarse. Entón, non me parece unha broma, están a través de internet usando o anonimato, vale, para facer ataques, facer... Entón, claro, desde a casa sí se pode facer, sobre todo non tanto polo que dis, sino na casa é moi importante o que fas.
Porque as crianzas non aprenden tanto polo que lles dis, sino polo que fas, non? E, evidentemente, se nunha casa ven igualdade, eso ten un peso importante. Que pasa? Que na adolescencia é un momento no que o teu grupo de amistades é o máis importante. Entón, claro, facer fronte a iso eu o vexo moi complicado. O sea, temos que ser toda a sociedade. A escola tamén ten que facer un traballo, por exemplo, eu creo que a escola tamén chegamos moi tarde a todo o tema do machismo digital. Vale, a todo o que se está facendo nas redes. Chegamos un pouco tarde aí. Quería intervir outra compañeira. É un pouco en relación ao que decía do tema dos pares, non? Eu creo que tamén un dos problemas... Non sei se así mellor. Sí. Vale. Que un dos problemas tamén é o pouco tempo que os pais pasamos con os fillos e fillas. É dicir, e a calidade dese tempo. Moitas veces esa utilización das pantallas, dos móviles e demais é un pouco para ter o teu espacio, ter o teu momento. Entón, a ver, eu creo que aquí hai responsabilidades, pero os pais tamén temos unha responsabilidade bastante grande. Escoitaba, pois non fai moito, non? Que decía que era como que agora nesta sociedade lle facemos moito caso aos nenos e as nenas, non? Pois penso que non, o sea, porque antes o mellor, non sei se nos facía máis caso ou menos caso, pero estaba máis tempo con nós. E agora vemos colexios, escolas infantís, cheas de nenos que entran ás 7 da mañá e saen ás 5 da tarde. Esos nenos e nenas saen cansados tamén de estar con os que non son só os seus referentes. Entón, bueno, eu creo que aquí é un debate importante que todos creo que temos unha responsabilidade. Tal cual. Rosa. Yo hablo como madre de dos exadolescentes en relación a lo que ella hablaba, ahora ya están en la universidad, pero está muy polarizado en la educación, bueno, la educación, lo que hacen los niños en el instituto, educación o lo que sea, me refiero, porque hay un grupo como muy, me limo las uñas, o sea, quiero decir, Sí. que profesores que entran y dicen, por favor, el sector belleza, que guarde la lima, o sea, literal. Y después el otro grupo, que como decías tú, sí que es muy litigante con los derechos, pero sí que está muy polarizado. Por un lado, otra vez esa belleza para ligar, para que le guste a los chicos, para como mujeres 1920 o 30, o no sabía deciros, pero sí que todavía hay grupos que están, o sea, partes de estudiantes que están todavía como muy siguiendo un poco la estela de años 70, 80 de luchar por Retroceso. Pero sí que es cierto que a lo mejor no es solo los padres, o sea, en los La sociedad en general. ESO y bachiller sí que todavía hay mucho por hacer, pero claro, la figura del profesor, del maestro, está totalmente desprestigiada. Irán a clase y estarán hasta el gorro que no les hagan caso. De que protesten los padres por notas de sus hijos o faltas de comportamiento, porque eso no se puede permitir. Tienes que permitir que el profesorado pues tenga una valía todavía, ¿no? dentro de su ámbito de actuación. Y lo que decía también la compañera, de que no se estaban haciendo las prevenciones del riesgo, bueno, pues ahora mismo ya a las personas que estamos dando de alta, bueno, yo soy abogada, a las personas que estamos dando de alta en trabajo del hogar familiar, sí existe obligación de presentar ya la prevención en el momento, pero claro, desde hace 3 días. Bueno, pero tú como empleado ya tienes de igualdad, claro, pero al menos tienes un amparo. Claro. Entonces al menos tienes un documento que hasta hace 3 días No había. Es un paso más. Claro. Hay que tener también las pelotas de hacer las cosas. Otra, No podemos porque necesitamos el dinero, pero Mariana seguro que también lo necesitaba, y aún así, a compañeira tamén quere... Enlazando en las intervenciones anteriores del tema de los chavales, las redes sociales y demás, sí que es cierto que los empujamos a las pantallas súper jóvenes para que no den la lata o para tener nuestro espacio o lo que sea, pero ahí empieza la educación. Si no le enseñas al niño a usar las redes sociales y demás a los 8 años, evidentemente a los 14 y a los 15 la cosa se ha desmadrado y es completamente imposible. La educación empieza en casa, así de claro. Y luego, al principio de la conferencia estábamos hablando de las condiciones
el sistema. Porque la necesidad, evidentemente, me va a obligar a trabajar en unas condiciones mucho más precarias que si tuviese contrato de trabajo. Y luego, la otra cara de la moneda también es lo que te cuesta tener un trabajador. Lo que te cuesta tener un trabajador. Las cotizaciones, las nóminas. Entonces, es una confluencia de factores que nos abocan pues, a estas condiciones precarias. Si también pensasen un poco, es decir, yo me encuentro mucha gente que llega a España, es que quiero trabajar, no es que es irregular. Entonces, si la formación empezase un poquito, la educación, antes de mirar a un país, desde con contrato de trabajo, porque si no vas a estar condenada a ser irregular en contrato pues, de este tipo, aguantando unas condiciones muy precarias. Es un dato muy importante. Falta mucha información, porque, por ejemplo, España tiene convenio con Chile y con Perú, Sí, y los peruanos vienen irregulares siempre. Sí, pero extranjería ponen muchas pegas. Ponen muchas pegas, con multitud de expedientes de contratación en origen, con contrato de trabajo y tal, y están bloqueados en extranjería, porque bueno, han cambiado reglamentos, han colapsado, no saben cómo aplicarlo también. Ya es un poco de caos administrativo. Pero sí, se puede hacer una migración regular y que estas migrantes tengan más derechos, evidentemente. Pero que también es un interés a lo mejor a nivel gobierno, porque mientras esta gente no cotiza pero trabaja, cobra menos, favorece empresas, o sea, es que es un tema... Sí, una cosa Lo que te dices, la administración pública y los agentes sociales, la versión de la galería, eso es cojonuda, pero luego puertas adentro, todos sabemos cómo funciona la administración pública y es contraproducente lo que es por un lado lo que hacen en la práctica. Digamos que en ese Solo sentido... arraigos, no quieren nunca... Exactamente. Te ponen la traba siempre en las contrataciones. Sí. Digamos que nese sentido que comentaba Iria, non? De poñer no mapa político das administracións públicas un tema que ten pois múltiples, como decimos, como decíades, que hai un melón aí por abrir porque ten diversos factores que afectan esa precariedade, non digamos que vou poñelo pois nese mapa político. Para unha intervención tamén a compañeira querías, creo que levantaches... Sí, en relación a lo que estabais hablando, que claro, llegar a territorios españoles muy fácil, ¿no? Por suerte o por desgracia, no voy a cuestionar. Entonces, claro, luego trabajar en situación irregular y en situación irregular siendo mujer y trabajando en un domicilio es súper fácil, no vas a tener nunca a un policía ni a un abogado ni detrás y que te lleve otra vez, o sea, no hay una obligación de que tengas que estar en situación regular. Entonces es muy fácil y la mujer, pues, que no voy a posicionar, ¿eh? Y después, en relación, que hablaba con bueno, que hay un movimiento ahora nuevo que me enteré ayer, que creo que lo estabais hablando antes, el movimiento concreto, la mujer tradicional. Sí, sí. ¿Cómo se llama? Claro, entonces, si tú tienes acceso a las redes sociales, claro, yo tengo una niña de 11 años, ella tiene acceso, entre comillas, desde mi perfil, lo que yo lo puedo hacer, claro, no. Pero también, claro, depende de cómo, tú lo que estabais hablando, es un poco redundar un poco lo que estabais diciendo, que la educación tiene que salir de casa, porque luego va a depender de cómo mi hija interprete, hablo de forma personal, no profesional, de cómo mi hija va a interpretar la decisión, ella puede decidir escuchar una noticia de la mujer tradicional y luego rebatir el querer serlo o no, porque luego tiene la libertad de querer ser ella ese estilo de vida, o querer llevar ese estilo de vida, de querer estar en casa, cuidar a su familia, pero bueno, que lo pueda fundamentar y que sepa lo que, pues tengo esta opción y tengo la otra, y quiero estudiar mi carrera, ser una mujer empoderada, seguir la trayectoria profesional, o decido quedarme en casa, pero bueno, que sepa que tenga las dos opciones, que tenga las dos partes informativas, porque luego, claro, la decisión al final es libre, ¿no? Claro, que sepa que tenga claro las consecuencias. Bueno, si vos parece, non sei se iba a engadir unha cousa pequena. Eu sabía que iba a haber debate, por eso deixei tempo para o debate. Creo que como nais ou pais, ou como tías, tíos, da igual, porque isto non só ten que recaer en pais e nais, temos que controlar de redes sociais, temos que controlar un pouco máis. Quero dicir que temos que saber que hombre blanco hetero es un youtuber que ten bastante éxito, que Libertad y lo que surja es outra cuenta que ten moitos seguidores que fai apoloxía da violación, que las trad wives, pues sí, é algo minoritario ahora mismo, pero está aí, e que significa? Pois temos que meternos un pouco nese mundo para saber o que están vendo. O sea, vamos a ter que estar un pouquiño
alertas, vale, de, bueno, o que están vendo, tampouco porque o vexan, a ver, si distinguen de, bueno, a ver, esto es una, ¿no? Un rollo estereotipado, pero bueno, que vamos a ter que coñecer o que están vendo, por lo menos un pouquiño, saber que hai ese movimento. Eu non sei se biche desa serie da adolescencia, bueno, que mostra un pouco, vale, como ese rapaz pequeno se vai a través de internet, como se vai xirando todo para o machismo digital. Entón, bueno, creo que mellor nos temos que poñer as pilas e coñecer un pouquiño eses perfís. Bueno, se vos parece, deixámoslo aquí, vamos facer a pausa café, como ven no programa. Logo vamos ter unha mesa redonda e creo que tamén a oportunidade de continuar con tamén esta Iria e outras compañeiras que van intervir. Entón, bueno, tomamos o café aquí ao ladiño, non temos que sair ao frío. Así que nada, aquí o tomamos xa na entrada da... Sí, gracias. Gracias a